Pero se hai un momentazo no Nadal, non é a cea de Noiteboa, é o Festival do Nadal no colexio cos nenos, que eu, a verdade é que non sei, Adri, quen está máis nervioso, se os nenos ou os pais. É un momentazo para os pais, pero tamén é un desafío para os cativos, porque teñen que poñer a proba a memoria, teñen que poñer a proba pois a capacidade de traballo en equipo, tamén a capacidade de soportar os nervios, non é nada doado para eles. Non é nada doado, mira, a mí encantaba, eu de pequena bailaba, cantaba, soubéramos ou non, metíamos unhos galos que temblaba a Casa da Cultura de Cospeito, pero o importante era participar, que nos encantaba a todos, así que imos disfrutar dun dos momentos máis máxicos do Nadal cos nenos do Colexio de San José en Pontevedra. Compañeiros, hoxe Hora Galega está no Liceo de Pontevedra porque dentro duns minutos vai ter lugar a función escolar do Colexio San Xosé. A piques de comezar a función, compañeiros, imos entrevistar os actores. Hola, que tal? Hola, moi boas. Hola, moi boas. Estamos a piques de comezar a función, Que ides facer? Que imos ver? Pois uns bailes que vamos a facer. Para non ser xa faciliño porque a practicamos moito. Quen é que mellor baila? Esa. Elsa, quen é Elsa? Elsa, Di el que esa que mellor baila de toda a clase. Os demais, fatal, non? Bueno, Mateo, hai moitas expectativas postas en ti, Mais que os alumnos e alumnas, as que están máis nerviosas son as profes. Bueno, sí, sempre hai nervios antes de comezar, sempre hai nervios. Moito traballo atrás, Sí, a ver, é un traballo sobre todo dos nenos, que son os que teñen que aprender todo e facer todo, que son os protagonistas deste día. Vexo moita ilusión, vexo moita ilusión. Os nenos contentos, os pais contentos. Os pais que lle encanta todo isto, sí. E os nenos disfrutan moito. Hai algo de nervio antes da función? Sí, sempre tienen nervos e a tutti tenemos algúns poucos. Entre os pais tamén hai pais primerizos como Pablo. Pablo, cantos anos ten o teu fillo, filla? Fillo, agora mesmo 3 anos. Hai pais que levan 10 anos vindo as funcións escolares que din que a partir da segunda hora van a cafetería. Isto vai para 2 horas, entón. Cantas levas? Moitísimas, porque o maior vai cumprir 19 anos e sempre vin a todas as funcións, imagínate. Baixa a cámara. Non hai que nos aguante. No, de eso nada. No. No, porque son diferentes ano a ano, sí. Vale. Sí. Agora sí, mirade por aí canta arte, compañeiros. Estes non van moi sincronizados, pero o importante é o espírito de Nadal e que bailan todos xuntos. Que se sente ser a nai do Justin Timberlake de Pontevedra? Moi orgullosa del. Encántalle cantar, encántalle bailar. E non me dixeches antes, cando falei contigo, que a túa filla era a Beyoncé galega, Sí. Non me dixeches que bailaba tan ben, Baila moi ben, que é a súa pasión. Tamén bailarina, a boa tamén bailarina. Claro, Fixo a neta? moi bien. Ti que tal despois da actuación? Como te sentiche? Bien, lo hicimos bastante bien. Ostras, diría eu que mellor que ben, Pues sí. Máis relaxada, máis contenta? Sí, moi contenta. Primeira de moitas, Primeira de moitas. Sí. Todos os meses hai outra. Agarrei. Vale, xa estamos.